Agora que estás na casa, xa cho digo, meu amigo, enreguei fate con nos, vai mandando o teu vídeo. Hai premio para máis aguda e tamén para máis brava, para reivindicativa e tamén mellor cantada. E tamén mellor cantada, que con iso non hai fallo, vai mandando o teu vídeo tes ata finais de maio. Este está moi repugnante, eso teño que contar. Agora xa rejeifamos tereite que pasear. Miro que me canta esta, cada un sabe o que di. Se falamos de paseo, voute pasear a ti.